Todo está preparado en Portodosón para acoller a Feira Celta, despois de 2 anos sen celebrarse a consecuencia da pandemia. A cita, que terá lugar esta vindeira fin de semana, venres, sábado e domingo, recupera o seu esplendor, devolvendo a vila as súas orixes. A inauguración oficial terá lugar este venres coa apertura do Mercado Celta, que este ano conta ademais con maior número de postos, o que conlevará a ter que ocupar máis rúas. Este ano contamos sobre como 40 postos máis que na edición do 2019. Vamos ir a 108 postos da última vez que comunicamos que a empresa, pode ser que sea algo máis, polo que iso significa que a vila terá máis calles ocupadas con esta festa. Que significa iso? Significa que os feirantes, os que teñen os puestos, pois teñen como referente a Feira Celta de Portodosón. Outro día comentábame algún que, bueno, que tiñan propuestas de outros sitios como Coruña, como grandes cidades, pero decidiron vir en Portodosón porque funciona o mercado, non? Funciona o mercado, unha que hai moitísima xente e outra que está moi animado, non? E ademais o casco histórico de Portodosón, pois eu creo que é un sitio moi atractivo para celebrar este tipo de feiras, non? Durante toda a fin de semana, trasnos, bufóns, elfos ou ananos percorrerán este mercado nos numerosos pasarrúas previstos, entre eles os do grupo Troula Animación, que levantan sempre moita expectación entre o público. Tamén que vamos a ter unha animación, aparte da que pon a mesma empresa, que ven sendo habitual xa de todas as edicións, espectáculos de lume, espectáculos de monstros polas noites, que esperemos que sean do agrado de todos os nosos veciños. Da organización da feira encargarase unha vez máis a empresa La Fragua de Vulcano, a mesma que organizou a edición de 2019 e que resultou todo un éxito, polo que o Concello decidiu repetir a experiencia.